O Concello de Cambados aproveitou os fondos do Plan Concellos da Deputación de Pontevedra para mellorar diferentes instalacións municipais da vila. As tres últimas leváronse a cabo nas reformas da Biblioteca Municipal, na mellora das instalacións do Centro Social da Merced e na renovación da iluminación. O coste total dos investimentos aproximouse aos 200.000 euros. Son obras en equipamentos municipais destinados a mellorar estas dotacións e reparar deficiencias que se viñan tendo e se viñan observando e que tamén algo moi importante nestes momentos que é a lograr a eficiencia enerxética. A inversión na renovación da iluminación tivo un custo de 94.000 euros. Os puntos de luz foron sustituídos por iluminación LED para dotar a vila de maior eficiencia enerxética. Outras das actuacións realizáronse no Centro Sociocultural da Merced, actual sede da Garda Civil, cun orzamento de 40.000 euros. A verdade é que foi unhas semanas de frío moi intenso e estar en aquele edificio e sistema de calefacción non estaban a gusto. Tamén se fixo pintura de paramentos interiores e exteriores e tamén reparación de humedades que había nas terrazas principalmente. A última das obras tivo lugar na Biblioteca Municipal Luís Rei. Cun investimento de 54.000 euros, os traballos centráronse na renovación da cuberta. Que ademais da cuberta, que estaba bastante deteriorada, se reforzou e se sustituiu o que é o material de cubrición. Tamén se solventaron problemas de humidades que había nesta galería que vemos aquí detrás, na caixa do ascensor, pintouse tamén por adentro, mellorouse tamén a iluminación, sustituíse a iluminación da planta superior. Estas non son as únicas obras que o goberno local desenvolveu na vila o pasado ano co Plan Concellos. En total, a Deputación investiu máis de 600.000 euros en diferentes proxectos en Cambados. Pero hai moitísimas máis, hai obras moi importantes, hai obras que ao mellor en cuantía económica non son tan altas, pero que son igual de necesarias, como poden ser temas de sumidoiros, temas de asfaltados, pequenas reparacións en outros edificios e instalacións municipais. Dende o Concello xa traballan nos proxectos do 2021. As primeiras intervencións centraránse en aumentar a humanización da Praza de Fefiñáns e na reforma da Praza da Xuventude.